Bueno, en primeiro lugar, decir que, aparte desta intervención, eso non significa que desbotemos a posibilidade que reiteramos aquí de ter xuntanzas directas con todos os grupos municipais presentes nesta corporación para tratar este asunto, tanto con aqueles que xa se pronunciaron no pleno do mes anterior en contra da firma da asinatura deste contrato da remunicipalización a raíz de unha moción do Bloque Nacionalista Galego, como con aqueles outros grupos que o ben se abstiveron ou que o ben votaron en contra da moción e se supón que siguen de acordo coa posición de asinar este contrato eléctrico. Bueno, para non cansarse, fixo unha pequena intervención que pode parecer un pouco deslavazada, pero a idea é fundamentalmente de deixar clara esta posición aquí e convidar a que este asunto non só non quede laminado ou quede aplazado, sino que canto antes se volva a retomar a discusión para que o Pleno, por maioría, resolva non só non asinar este contrato eléctrico, sino optar polo desestimento ou ben pola renuncia. Vamos a ver, o texto hasta aquí. Hoxe tomamos a palabra neste pleno municipal en representación dun grupo de veciños e veciñas e de organizacións sociais que ante o que neira parecía inminente sinatura do contrato eléctrico que afectaba ao noso concello, decidimos organizarnos en plataforma cidadán para, en algúns casos, incorporarse á defensa do interese xeral da veciñanza, en outros casos para retomar a defensa dos bens e dos servicios públicos. A posible sinatura deste contrato foi a que mobilizou este grupo de veciñas e veciñas que de inmediato comenzamos a analizar as características do mesmo, os seus protagonistas e o que para nós é tamén moi importante, o máis importante, as consecuencias que tiña para a nosa cidade. Contamos neste traballo de información e de formación co asesoramento de persoas expertas tanto no que se refire á administración local como neste tipo de contratos públicos. As conclusións que temos hasta este momento deste proceso, como digo, de información e de formación e de debate son as que queremos expoñer a este pleno para que se teñan en conta a hora de decidir de si deben ser o contrato asinado ou non. E neste proceso, no que seguimos, como digo, abertos a todo tipo de debate, a todo tipo de aportacións e a todo tipo de confrontación de análisis e de datos, aprendemos, e creemos que non estamos equivocados, que este contrato pode ser calificado perfectamente de ilegal, porque se redacta como se fose un contrato de xestión de servicios públicos, cando en realidade trátase de dous tipos de contratos diferentes. Un de suministro, que sería o caso do suministro eléctrico, e outro de servizo, que sería o caso de servicios enerxéticos e o mantenimento das instalacións de alumeado público. Alumeado público exterior e de edificios e dependencias municipais. Polo tanto, a duración do contrato, segundo a legislación vixente, Lei de Contratos do Sector Público, non pode ser máis de 4 anos, prorrogables en todo caso outro 2, e nunca os que inicialmente se planteaban de 15, que creo que ahora quedaron en 13 anos con non sei cantos meses. Como propón, como decimos, nese contrato que se asinou pola anterior, ou que se negociou pola anterior goberno municipal. E nós entendemos isto perfectamente, incluso cando algún destes expertos cos que falamos se nos preguntou se firmaríamos, se estaríamos de acordo que un concello asinara, por exemplo, un contrato de suministro de bolígrafos por 15 anos. É evidente que a resposta sería que non, os precios son cambiantes, e se non temos obriga de asinar por máis dun ano, como mínimo, por que supeditar algo tan importante como o suministro eléctrico e o mantenimiento a un mercado, por ese tempo e por esa cuantía, nun mercado, ademais, onde a tecnoloxía está en constante evolución, e onde, ademais, hai toda unha serie de cambios legislativos, o precio da enerxía, etcétera, etcétera, etcétera. Polo tanto, por estos datos e máis nos que se podería abundar e que, como digo, estamos dispostos a falalo e a discutilo donde e cando se queira, nos parece que semeña unha locura asinar ese contrato e que o único interés para asinalo é o beneficio que poden obter as empresas, pero dos interesadas en asinalo. Pero, desde logo, nunca o erario público, nunca o interés dunha cidade que, ademais, por desgracia, está en caída libre no que se refiere a despoboamento, a índices de ocupación laboral e índices de todo tipo socioeconómicas. Por desgracia, isto xa non é un problema só na comarca. Este ano, por primeira vez, no Estado español hai crecimiento vegetativo cero, non? Tamén. E unha comarca, además, condenada a perder unha das súas vías históricas e factibles e viables de crecimiento económico e de creación de emprego, que é a construción naval civil. Non abondamos nesta intervención para non cansar, pero insisto, ningún problema en falar cando e donde se quera para contrastar a información que nos temos coa que outros ou outras nos queran dar. Tamén neste proceso de información e de debate aprendemos ou tomamos nota de que hai alternativas, de que esta corporación pode realizar un desestimento dos contratos polas ilegalidades que presenta.
ou tamén unha renuncia por interese público. Todo parece indicar que, en este caso, máis razoable pode ser o desistimento, pero sin renunciar para nada, valga a redundancia, a que, ao final, a decisión que se tome sea a renuncia. Creemos, eso sí, que o desistimento permitiría abrir un xeito rápido dúas líneas de contratación separadas. Por un lado, o suministro, e, por outro lado, prazo, por exemplo, de duración máxima dun ano, prorrogable a 2, e, por outro lado, o contrato de suministro. Deste xeito, sairíamos tamén da situación de ilegalidade que supón ter que andar reconocendo continuamente de xeito extrajudicial facturas polo contrato polo suministro eléctrico, como sucede neste momento. Pero, ao mesmo tempo, ao que non realmente nos preocupa, nos interesa, propoñemos, é que se inicie un proceso de remunicipalización, un proceso, neste caso, de municipalización que estudara e chegara ás conclusións oportunas entre todas as alternativas que hoxe existen para ter unha auténtica xestión pública tanto no suministro como no mantenimento. Vou rematando e tamén queremos facer mención a algo que nos parece non de menor interés e que se refire ás empresas que concurreron a este contrato, que foron adxudicatarias deste contrato. A unión temporal de empresas que pretende que a cidadanía de Ferrol lle paguemos ao longo dos anos que ao final resulten, creo que eso de 15 pasábase a 13 e pico, e nada máis e nada menos que 41 millón de euros, son por unha parte fomento de construciones e contratas e por outra SEFCON. No caso da primeira, unha grande corporación transnacional instalada na estrategia de convertir en negocio o que pertenece ao ben común e ao espacio público, levando fora da contorna as plusvalías e a facturación principalmente das súas filiais, empobrecendo aínda máis a cidade. Por certo, fomento de construciones e contratas, fai unos días o Seprona, todos somos conocedores, non? Detectou unas conversas, bueno, as gravou, nas que nada máis e nada menos que para cumplir con unos criterios de unas obrigas de contrato, ¿no?, de manter a potabilidade dun agua, querían envenenar o río Ebro. Creo que era algo así, ¿no? Botar ácido clorhídrico para que non apareceran patógenos nas catas. Claro, se matas toda a vida, non hai patógenos. Bueno, un exemplo ilustrativo recente de cal é o interés que empresas como Fomentos de Construcciones e Contratas defenden, que non é, desde logo, o interés público. A segunda empresa, os socios, Servicios Eficientes de Control SL, é unha empresa que non ten nada que ver coa enerxía, salvo que estemos equivocados e alguén nos lo demostre, nin co mantenimento eléctrico, sino que opera legalmente baixo a definición de conseguidores de negocio. Unha definición xa bastante ilustrativa. Pero é que, ademais, no caso concreto do Concello, resulta altamente preocupante que o administrador único desta empresa, SEFCON, Francisco Borja Silveira Rey, sexa un dos socios, conselleiros e directorios do bufete que presta servizos de asesoramento xurídico a este Concello, Lama e Asociados, co que o goberno do PP, presidido por José Manuel Rey Varela, asinou un contrato de 180.000 euros por servicios xurídicos. Un bufete que se atreve a realizar un informe contrario ao desistimento ou a renuncia do contrato eléctrico e incluso a amenazar veladamente con que de ir por ese vieiro a corporación tería que pagar fortes indemnizacións, etcétera, etcétera, se se chegara a desistir ou a renunciar, resulta que fai ese informe sendo parte interesada, ou polo menos así nos o creemos, na asinatura dese contrato millonario. Nós temos claro que a municipalización de servicios, sempre que se faga con criterios de boa xestión, de transparencia, de participación e racionalidade, resulta moi beneficiosa, ou resulta a alternativa máis beneficiosa non só para a institución titular do servicio, a que está obligada, ademais, no caso da administración local, a prestalo, sino que tamén é satisfactoria e beneficiosa para o conxunto da cidadanía. A recente remunicipalización do servizo de socorrismo é un pequeno exemplo de aforro, mellora de calidade no servicio, da calidade das condicións de traballo, que demostra que neste Concello é posible arrancar con procesos de municipalización. Tamén queremos non deixar de decir, e remato, que estamos satisfeitos de que fai unos días o xulgado número 1 do Contencioso Administrativo de Ferrol, mediante un auto, declarara que non procedía a demanda, temeraria, desde logo, da empresa socia, o capital privado, non, de Emafesa, pola cual se pretendía que o Concello anulara o acordo plenario e volvera a cobrar a taxa de o presunto saneamento aos veciños e veciñas. Nos parece que ese auto é bastante ilustrativo e nos parece que tamén alguén que xa non está nesta corporación e outros que están e que formaron parte do goberno anterior terían que dar explicaciones de por que se aplicou unha taxa á cidadanía por un servicio que non se prestaba, cando incluso houve foto incluída dando a impresión falsa á cidadanía. A mellor resulta que o anterior goberno municipal tamén foi enganado, se é así, pois que se pronuncie, dando impresión de que se habían depurado
cando se aplicaba a tasa, nada máis e nada menos que 1,5 millón de metros cúbicos de agua. 1,5 millón de metros cúbicos de agua pasarían, pero desde logo non se depuraron. Por todo exposto, solicitamos a esta corporación, primeiro, que se encargue un informe xurídico que valore a posibilidade de finalizar o contrato con Lama e asociados, tanto por abusivo, tanto no tempo como no seu coste, como por romper, creemos nós, nesta actuación concreta, seguramente habrá outras, pero nesta actuación concreta do contrato eléctrico, o principio de confianza e lealdade á institución, en este caso ao Concello, e a defensa dos intereses xerais do pobo de Ferrol, ao que en principio creemos que estaba obligado e debía de haberse abstido, en todo caso, de intervir neste proceso, sabendo que existía un conflito de intereses. E segundo, que se aprobe o desestimento ou ben a renuncia ao contrato eléctrico con Fomento de Construcciones e Contratas e SEFCON e comence no proceso de tempo máis breve posible un proceso de municipalización destes servicios. Gracias. Moitas grazas, Fernando, e toda a plataforma. Señor Cebral. Bon día. O primeiro informar que o New York Times e Al Jazeera